Andorra Galega é como moitos califican o couto misto. Couto misto que hoxe é o obxectivo da nosa guía secreta. Xurxo, que é o couto misto? Por que lle chaman Andorra Galega e onde está? Pois mira, o couto misto está en Ourense, no límite xa con Portugal. De feito, o couto misto abranguía na súa época, cando existía xurídicamente, unha parte de Portugal, non? Unha pequena parte de Portugal. Está na zona limiar, chamanlle o couto misto e chamanlle Andorra Galega, ou, bueno, a Andorra Galega se recorda ou lembra a Andorra Galega porque hasta finales do século XIX era unha zona compartida tanto por Portugal como por España. Ali gobernaba o obispo de Ourense e máis o duque de Braganza. Pero bueno, de todo isto realmente quen sabe é Luis García Mañá, que é o comisario de policía, un home polifacético, historiador, nativo daquelas zonas, e realmente é o gran erudito desto, é o que nos vai acompañar en este viaxe. O couto misto foi unha terra de ninguén, unha terra de contrabando, unha terra de confins, onde nin Portugal nin España, entón reinos, tiña unha xurisdicción directa, un lugar donde xentes de distinta procedencia se acubillaban históricamente, incluso con dereitos, con privilexios tan sobraceiros como pode ser o dereito de asilo. O couto misto ubícase a cabalo dos concellos de Baltar e de Calvos de Randín, na provincia de Ourense, ambos os dous. En Baltar está Meaus, e en Calvos de Randín, Santiago e Rubiás, que son as tres aldeas, Meaus, Santiago e Rubiás, que forman o couto misto. Que son os homes de acordo? Os homes de acordo é parte da súa estrutura de goberno. Por lo tanto, a súa estrutura de goberno baseábase en tres pezas fundamentais. Unha, o xuiz gobernativo e político que estaba auxiliado polos homes de acordo que se escollían por cada unha das tres aldeas. E, para executar as decisións executabas, o vigario de mes, que era un home no que recaía a función de ir aquí e acolá a determinar, a corrixir, a ordear, a dar instruccións para que, digamos, as tres aldeas camiñasen polo camiño da corrección. Cesario, estamos en Rubiás. Sí, estamos aquí en Rubiás. Isto é o campo aquí do centro do pobo de Rubiás. Esa é a escola de aquí de Non Rubiás. funciones esta escola? Non, porque nós temos escola propia en Santiago. O sea, esta é a escola da aldea de Rubiás. Solo para a aldea de Rubiás. Solo para a aldea de Rubiás. Porque estamos nun dos tres povos do couto misto. Sí, este é unha das aldeas o sea, un pobo digamos, Rubiás, Santiago, que pertenece ao concello de Calvos de Randín, e despois enfrente ao outro lado do río Salas temos Meaus, que pertenece ao concello de Baltar. Tiñan un conxunto que tiñan os privilexios de autogobernarse, tiñan o xuiz e cos homes de acordo que tomaban as decisións todas que se acordaban dentro do couto misto. E lembranse os xuíces honorarios 3 cada ano do couto misto. E facedes moitas cacicadas aí? Sí, bastante, sí. Pois aquí está Xosé, que é o representante de Rubiás. Representante de Rubiás. Representante de Rubiás, o vigario que é Juan Odilo, e o representante de Meaus, que é Sergio. A Arca das Tres Chaves é algo moi vinculado a todas as tradicións do couto misto. Bueno, era unha arca donde se guardaban todos os documentos relacionados co couto misto, non? Tiña tres chaves porque cada unha das chaves as guardaba os homes de acordo, que eran os, digamos, os segundos, despois do obispo e do duque, eran os segundos que gobernaban a zona, non? Entón había os tres homes de acordo, cada un guardaba a súa chave, e así non había maneira de que ningún poidera, digamos, mangonear na arca sin consentimento dos outros, non? Era, digamos, unha democracia bastante participativa, non? A que ali existía. Na iglesia de Santiago consérvase a arca das tres fechaduras. A arca das tres chaves. As tres chaves. Por que tres chaves? Pois que porque era o sistema antigo que conserva cada unha das chaves, está conservada por un dos homes de acordo. Sin a presencia de todos os seles non se pode abrir. Por lo tanto, cada chave corresponde a unha aldea que é a súa depositaria. Dentro da arca, históricamente, conserváronse as concordias, os documentos, os privilexios. Temos recuperado unha boa parte desa memoria histórica, incluso copias de documentos dos arquivos do Ministerio de Asuntos Exteriores e do Arquivo Histórico Nacional,
copias evidentemente, e vamos metendo ali todo aquilo que volva a ser parte desa historia, desa autoestima daquela xente do Coutomista. Nós o que tratamos é de recuperar sobre todo a memoria histórica, a autoestima daquela xente que queda ali, xa a maioría deles moi vellos ou vellos, xente, un pobo que vai esmorecendo, e que vai esmorecendo porque os reinos daquela de España e Portugal en 1864 quixeron que desapareceran, porque era por ser diferentes, por ter unhos privilexios que hoxe farían que ese territorio se achegara moito máis ao que é Andorra, ou que é un dos grandes principados, por suposto, cunha economía moito máis bollante e non un lugar casi tocado de morte como é o que neste momento é o Coutomista. Falando dun lugar instalado na raya con Portugal, é inevitable falar da gran actividade comercial que tivo este lugar, e imagino que moi vinculada ao contrabando, non? Efectivamente, esa é a zona, a Raia Seca, é a zona, bueno, pues donde non se sabía moi ben as vacas en que lado estaban, porque ali realmente esa raya imaginaria non existía sobre o terreno, non? Pero era precisamente no pobo de Meaos, un dos tres povos que forman o Coutomisto, donde incluso chegou a haber pues, un banco, chegou a haber ali grande actividade comercial. Pero esta diz que é unha terra de contrabando, non? De café, de vaca... Pois foi sempre desde tempos moi remotos, agora xa non hai contrabando, non? Desapareceu todo coa abertura das fronteiras e eso. Pero posiblemente que sobreviviuse de toda a zona sempre con sustento do contrabando. Comercializouse desde contrabando de café, bacalao, plátanos. En principio non era contrabando, porque tiña libre mercado conectado por o camiño privilexiado, pasábase libremente a mercadoría dun sitio para outro. O sea que tiña o privilegio porque non apresuraban como contrabando. Podíache decir cousas tan curiosas como a penicilina. Un dos puntos polos que penetrou de forma importante foi por aí. Moitos se salvaron de morrer de infeccións gracias á penicilina, que en España non había, ou había moi dosificada, viña vía Portugal a través do Coutomista. A aldea, por exemplo, de Meaos todavía se ve completamente a estrutura comercial. Esta é a casa de Xuez. Pero eso foi un banco. Foi un banco e foi xastrería. Xastrería tamén. Isto era como unha garita que tiña, de vixiancia. Está de vigilante, ainda ten aí para sacar as escopetas, uns buratos que ten aí así. Este é un comercio aquí tamén moi importante, e era Correos tamén. Edificio Correos. Sí, que chamamos Anicetos. Pois esta casa era moi importante porque tamén tiñan uns escondites que tiñan aí pasado, que era un contrabando moi grande entón, porque eran as neveras que había entón eran as verdadeiras neveras, era sal. Viñan de Zamora a comprar aquí a sal e os tintes, sedas que ainda viñan de Lisboa, que viñan a través, vale? Que desembarcaban en Lisboa e viñan a través de hasta Braganza, Vila Real, todo por aí, Chaves, e viñan aquí e viñan a comprar aquí as sedas tamén. Ainda hoxe no Coutomisto conservanse tradicións como a de levar o millo ao muiño e facelo por quendas. Efectivamente, por quendas. O Coutomisto é unha zona moi rural, non? Moi rural, moi deshabitada, moi envellecida, como pasa na chamada Galicia profunda, non? Entonces, bueno, pues ainda conservan esas tradicións, non? Eu recordo, bueno, pues efectivamente, pues participar ali cos veciños nesta actividade, que é unha actividade, bueno, pues que ten ese carácter casi xa de recuperación etnográfica, non? De algo, non? Pero que ten moito interese, non? O muiño, como en toda a antropoloxía e toda a tradición de todos os povos, e particularmente da nosa terra de Galicia. Por lo tanto, o tarabelo e as pezas do muiño son algo que está dentro da antropoloxía da xente, e dai tantos contos de muiñeiros e de muiñeiras e de muiñadas, que é o que fan os muiñeiros, muiñeiras e os que van a moer. Coa integración de España e Portugal na Unión Europea, esta fronteira que vivía fundamentalmente do contrabando, evidentemente esmoreceu no aspecto do tráfico de mercadurías, non? Entón queda unhas aldeas moi mortas, moito máis pola parte española, porque foi abandonada completamente a agricultura, mentres que en Portugal todavía siguen conservando explotacións
eles aproveitanse do que nós estamos neste momento en Galicia deixando de traballar.